Hola, son Francisco Rodríguez, alcalde de Ourense, y me presento como candidato a reelección polo Partido Socialista para os próximos comicios do 22 de maio. Me gustaría ser capaz de ganar a confianza dos homes e mulleres de Ourense que nos permitiran seguir gobernando esta cidade para darlle continuidade a todos aqueles proxectos que están pendientes e que son importantes para o futuro desta cidade. Foron 4 anos de intenso traballo, foron 4 anos que nos permitiron levar a cabo un gran proceso de transformación e millora dos nosos barrios, milloramos as infraestructuras, milloramos a calidade de vida de todos os nosos ciudadanos con independencia de onde viven, por eso prestamos unha atención preferente a zonas que viven en lugares que hasta agora estiveron sempre abandonados e, sobre todo, eu creo que fixemos un esforzo porque forma parte do noso ADN como organización política, como un político, pues, o prestar unha atención preferente ás políticas sociales adicadas a aqueles colectivos e a aquelas persoas que máis o necesitan, sobre todo nun momento de dificultade como o que estamos hoje. Queremos darlle continuidade a estes grandes proxectos estratégicos de futuro para Ourense. Mencionar fundamentalmente como é a integración da alta velocidade na sociedade, elemento clave de prosperidade, de desarrollo, de esperanza no futuro, de oportunidades para esta cidade, e queremos seguir tamén apostando por as políticas sociales, por a atención aos nosos maiores. En definitiva, queremos unha cidade que sexa un lugar atractivo para invertir, para crear emprego, para crear riqueza, e queremos ser unha cidade que sea exemplo de atención a todas as persoas, a todos os colectivos que menos teñen e que máis o necesitan.